Ola a todos e todas, estamos neste novo vídeo no que, imos a falar doutros recursos cos que nos podemos atopar en Moodle e que, non tínhamos falado deles ata agora, como son o cartafol, o libro e a lección. E imos empezar a falar o cartafol. O cartafol, permite a un profesor presentar un certo número de ficheiros de arquivos relacionados dentro dunha única carpeta, dentro dun único cartafol, non? E así reducimos a necesidade de desplazarnos na páxina do curso. Podemos subir un cartafol comprimido, por exemplo, este de tipografías que tiñamos por aquí, vale? Vedes que se o arrastramos simplemente, vale, xa nos pregunta Moodle que queremos facer co arquivo, ou ben descomprimilo, ou ben crear un recurso arquivo con el, vale? Ou engadir un paquete SCORM. SCORM é un conxunto de estándares e de especificacións para crear e compartir recursos pedagóxicos, basicamente un conxunto de páxinas en HTML que están empaquetadas en zip, vale? Moodle, permite a interoperabilidade con estes recursos SCORM. Típicamente hoxe en día non se empregan moito, pero hai moitísimos cursos, moitísimos recursos compartidos en internet que se comparten mediante o estándar SCORM. Hai unha ferramenta bastante coñecida de creación de recursos SCORM que é Exceler, de acordo? Pois nos pregunta, cando subimos un zip, si este é un paquete SCORM ou é un paquete, simplemente un arquivo que vamos a descomprimir para crear un cartafol. Vamos a darle a este, de acordo? E entonces directamente vemos que o que nos vai a crear é un recurso cartafol, un recurso carpeta descomprimido, de acordo? Podemos utilizar un cartafol ou ben para unha serie de arquivos sobre un tema único, por exemplo, un conxunto de exames antigos en formato PDF, unha colección de ficheiros de imaxe, ou, por exemplo, este caso, un conxunto de tipografías, modelos de documentos, etc. Tamén podemos empregar un cartafol se queremos dispoñer dun espazo de envío compartido entre profesores na páxina do curso, vale? Podemos ter un cartafol agochado de forma que os alumnos non poidan ver e os profesores sí, e engadimos a él, vale? Xa temos aquí creado o cartafol, vémolo, e aquí temos todos os distintos arquivos que xa vimos no curso sobre as tipografías. Poderíamos descargar a carpeta, podemos editala de tal xeito que se, por exemplo, este fose un recurso oculto, vale? Se estamos no curso e decidimos ocultalo aos alumnos, de acordo? Os profesores poderíamos acceder a él e editar e subir novos elementos ao cartafol, vale? Simplemente con arrastrar e soltar, vale? Engadiríamos novos elementos ao cartafol, daríamos de agardar, de acordo? E aparecería este novo elemento que acabamos de mostrar aí. Vedes que é moi útil isto de arrastrar e soltar en Moodle. Podemos facer realmente con calquera tipo de arquivo, podemos coller un arquivo, por exemplo, unha imaxe, vale? Arrastrala e automáticamente Moodle pregúntanos se queremos crear un recurso archivo ou directamente engadilo nunha etiqueta. Se damos a subilo, engádilo nunha etiqueta. Si temos outra posibilidade que é, por exemplo, crear un recurso archivo, vale? ¿Ves? Arrastrar e soltar, podemos arrastrar documentos zip, todo tipo de documentos, e Moodle pregúntanos que queremos facer con esos arquivos. Ben, tamén podemos crear, sin necesidade de arrastrar, unha carpeta, indo aquí, vale? Creamos a carpeta, en galego sería cartafol, crearíamos aquí o recurso, exactamente igual, damos un nome, cartafol compartido, de acordo? Faríamos que aquí poderíamos xa engadir recursos, de acordo? Podíamos facer que non vira o alumno, que non viran os alumnos, por exemplo, e aquí xa poderíamos arrastrar algúns elementos aquí directamente podíamos arrastrar elementos ao cartafol e quedaríamos directamente así xa os primeiros arquivos do cartafol. Damos de agardar e, teríamos aquí o cartafol compartido con eses dous documentos. Se queremos engadir máis, daríamos de editar e seguiríamos engadindo documentos, de acordo? Ben, que máis recursos interesantes temos? Hai dous recursos que son sumamente interesantes para crear contidos en liña, vale? Típicamente, os profesores, adoitamos subir as nosas presentacións que temos en PowerPoint ou en calquera outro tipo de ferramenta, solemos ou adoitamos compartilas cos alumnos en PDF. Entón, subimos os arquivos PDF.
Pero hai outra posibilidade que ter os contidos creados en liña e actualizalos tamén en liña. E para iso hai dúas ferramentas máis ou menos bastante útiles en Moodle. Unha é o libro, vale? A ferramenta libro que é moi doado de empregar, vale? Daríamos aquí a añadir actividade e vedes que temos aquí como recurso o libro, vale? Daríamos ao libro, damoslle un título, de acordo? Pois calquera, por exemplo, podemos crear un libro por cada tema, por exemplo, pois tema 1, aquí podemos escribir calquer tipo de descripción, a apariencia simplemente para indicar como van a aparecer a tabla de contidos, si é numérica ou si simplemente se amosan viñetas, é dicir, os puntiños, ou si simplemente se amosa un sangrado, vale? E o mesmo pasa co diseño de navegación, se só vamos a, se vai a aparecer só a tabla de contidos, ou vai aparecer o símbolo de seguinte, ou tamén o título do seguinte apartado. Pouco máis hai que configurar, e logo o que hai que facer é engadir contidos, lóxicamente, vale? Aquí engadiríamos a primeira páxina de contido, etc. Vamos a ver un que xa está feito, porque así é máis doado. Por exemplo, creo que teño por aquí, aquí estaría un libro de Keo Flippez Clark, vale? Vedes aquí á dereita a tabla de contidos, vale? Todas as páxinas que vou creando, cada unha, se quero engadir unha nova páxina, pois simplemente doy aquí ao símbolo máis, vale? E crearía unha nova. Vale? Para crear unha nova páxina, daría un título, que é o que aparecería aquí na tabla de contidos, indico se é un subcapítulo ou non, automáticamente Moodle xa numera os capítulos, porque non teño que facer nada. Por exemplo, se isto lle poño proba, vale? E lle poño que é un subcapítulo, como vai despois do 4, pois poñerá xa directamente 4.1, vale? Aquí, calquera tontería, de acordo? Dou a guardar e vedes que crea efectivamente ese 4.1, vale? Porque lle dixen que era un subcapítulo. Se engado outro aquí e poño que é un novo subcapítulo, vale? E chamolle proba 2, pois poñerá que falta poñer aquí algo, poñerá que é o capítulo 4.2, etc. Vale? Si é bastante doado. Poido mover os capítulos para arriba para baixo, poido editalos, poido borralos, poido ocultalos para que non o vexa un alumno unha páxina, de acordo? E a hora de navegar, de acordo? Bueno, pois o que vería o alumno é algo tan sinxelo como, pois, simplemente contido que vou navegando, vale? A seguinte páxina, vale? Contido en liña que o alumno podería ir vendo directamente. Por último, cabe citar que, bueno, pois o libro podémoslo imprimir, vale? O alumno pode imprimir o libro completo ou un capítulo, pois dándolle aquí, vedes que, vale? Pódese imprimir o libro completo, pois en PDF, etc. De acordo? E tamén se pode importar capítulos, se temos capítulos de libro en HTML, vale? Poderíamos importalos, ou ben unha carpeta que teña unha carpeta zip que teña documentos HTML, de acordo? Podemos importar capítulos de libro, de acordo? Entón, bueno, o libro, pois xa digo, permite ao profesor crear recursos multipáxina en formato semellante ao que sería un libro, con capítulos, subcapítulos, vale? Os libros poden conter ficheiros multimedia, texto, en fin, entón, bueno, son prácticos para presentar pois longos anacos de información en liña que poden subdividirse en sección. Outro tipo de actividades que nos permite, ou de recursos que nos permiten ter contidos en liña, son as leccións. Un profesor pode utilizar unha lección para crear un conxunto lineal de páxinas de contido, igual que un libro, pero donde as actividades instructivas ofrecen unha variedade posible de camiños ou de distintas opcións para o alumnado. É dicir, as leccións van nos permitir crear distintas secuencias grazas a que se permite inserir saltos, se permite inserir preguntas como as de escolla múltiple, as de coincidencia, a resposta curta, e dependendo ou en función das respostas que dá o alumno ou de como o profesor deseña a lección, os alumnos poden saltar a seguinte páxina, retomar unha páxina previa, ir a unha secuencia totalmente distinta, de acordo? É dicir, a principal diferenza entre unha lección e o libro é que a lección ten capacidade de adaptación dependendo das respostas que vai dando un alumno. Ademais, unha lección pode ser cualificada
e esa cualificación pode registrarse no libro de cualificación. Imos crear unha e vamos vendo un pouquiño como funciona, de acordo? Damos de aquí, vamos a coller unha que temos xa aquí creada, de acordo? Imos ir a ela, vemos que a lección, de acordo? Vemos que a lección, pois, ten aquí arriba 4 pestañas. As dúas importantes que nos interesan a nós son a previsualización, que sería como se ve a lección, como a vería un alumno, e a pantalla de edición. Na pantalla de edición vemos todas as páxinas das que contén a lección, podemos amosalas en modo colapsado, que son simplemente os títulos e as accións de cada páxina, ou en modo expandido, onde veríamos ademais todos os contidos. Vamos a ver en modo colapsado, que é moito máis fácil. Esencialmente hai dos tipos básicos de páxinas. Temos as páxinas de preguntas e temos as páxinas de contido. Vale, por exemplo, estas páxinas serían de contido e vedes aquí páxinas de pregunta. Unha páxina numérica, unha pregunta de opción múltiple, vale? Temos dous tipos de páxinas. Unha páxina de contido, vale? Pois, típicamente vai constar, vedes o seu título e o texto, o contido propiamente dito. Pero logo, todas as páxinas conteñen botóns. Os botóns son os que definen os saltos, vale? Os botóns son estes enlaces que temos aquí de contido. Por exemplo, esta páxina ten dous botóns. O botón anterior que nos leva a esta mesma páxina, o botón, bueno, podería ir á páxina anterior, vale? E o botón seguinte que nos leva á páxina seguinte. Pero temos moitos tipos de saltos. Podemos ir a unha páxina en concreta, da cal sabemos o título, podemos ir, como veremos, ao final da lección, logo falaremos desto, ou a preguntas aleatorias dentro dun grupo, ou preguntas aleatorias non vistas, a unha páxina aleatoria, vale? Temos todas estas posibilidades de saltos, de acordo? Tamén temos as preguntas. Unha pregunta, vale? Pode haber preguntas de distintos tipos, as típicas de escolla múltiple, vale? Con cada posible resposta podemos definir cal sería o salto, vale? E cal sería a puntuación. Cal sería o salto e cal sería a puntuación para cada unha das respostas, vale? Cando engadimos unha pregunta, por exemplo, podemos engadir aquí imaginademos aquí dentro unha pregunta, vale? Engadimos unha pregunta, vedes que escollemos o tipo de pregunta, se é emparellamento, de ensaio, numérica, opción múltiple, etc. Pois, bueno, sempre, se collemos, por exemplo, unha de emparellamento, vale? Vamos a poder definir, ademais das posibles parellas, de acordo? Que é o que facemos en cada caso. Cando o emparellamento é correcto, pois iríamos a unha páxina e a puntuación pois sería a que fose. Vale? É bastante habitual que nas preguntas sempre podamos definir, dependendo da resposta, cal é o salto e cal é a puntuación. Vale? Ben, ademais das preguntas, das páxinas de preguntas e de contido, temos algúns saltos especiais. Vale? Un exemplo son os clústeres. Vale? Cando lle damos aquí a engadir unha páxina, fixademos, podemos engadir unha páxina de contido, xa sabemos o que é, podemos engadir unha páxina de pregunta, xa sabemos o que é, pero temos máis opcións. Temos os clúster, en galego acio. Un clúster ou un acio, vale, ven a ser un grupo de preguntas, vale, que se van a ofrecer ao azar ao alumnado cando fai a lección, de acordo? O inicio do clúster márcase cunha páxina de clúster e o final do clúster márcase cunha páxina de final de clúster. Por exemplo, aquí temos definido un inicio do clúster, dúas preguntas que son esta e esta e un fin de clúster. Iso quere decir que cando o alumno chegue aquí, vale, secuencialmente, o sea, o alumno obviamente pode facer a lección linealmente, que é o que vai ocurrir na maior parte dos casos, porque, bueno, dependendo de cal é o fluxo que nos lle damos. Nos vamos lle dando, fixados, neste caso, páxina seguinte, isto, obviamente, definimos nós. Pero ao chegar aquí ao inicio do clúster, vemos que está definido para, podemos poner outra cousa, pero o habitual sería isto, o no clúster aquí temos elexir unha pregunta non vista dentro do clúster. De acordo? Iso quere decir que o que vai a ver o alumno é unha pregunta, precisamente, neste caso, destas dúas, unha non vista do clúster. De acordo? Ben, que máis opcións temos? Bueno, pois vedes tamén que podemos engadir un final de ramificación. Que é un final de ramificación? Bueno, pois isto, para entendelo, que o final de ramificación é bastante doado se simplemente collemos unha pregunta, unha páxina calquera de contido e vemos as opcións de salto que ten. Vedes que aquí, entre as opcións de salto que temos, está estas especiais.
pregunta non vista dentro dunha páxina de contidos. Ese salto implica coller unha pregunta calquera das que hai desde a páxina actual hasta o final da lección ou hasta un final de ramificación. Cando collemos unha pregunta aleatoria dentro dunha páxina de contido, é exactamente igual. Trátase de coller unha pregunta aleatoria dende a páxina inicial ata o fin de lección ou un final de ramificación. Cal é a diferencia entre estes dous casos? Que no primeiro caso escollerías unha pregunta que o alumno todavía non vira, e no caso de unha pregunta aleatoria pode ser unha pregunta xa vista. No caso de que sea unha pregunta xa vista, se cando configuramos a lección poñemos que se poden intentar as preguntas máis dunha vez, pois o alumno tería outra oportunidade de responderá ben. Se os intentos estuveran fixados a un único intento, nese caso a pregunta sería saltada, entonces buscaríase outra pregunta aleatoria, vale? E unha páxina de contido aleatorio trataría de buscar aleatoriamente unha páxina de contido, non unha páxina de pregunta, é unha páxina de contido calquera dende a páxina actual ata o final da lección ou ata o final dunha ramificación, de acordo? Os clústeres empréganse tamén para definir conxuntos de preguntas, pero hai outra posibilidade, que é simplemente buscar unha pregunta ou unha páxina de contido calquera dende a páxina actual ata o final da lección ou ata o final dunha ramificación. Por eso aparece tamén a posibilidade de incluir en calquera momento un final de ramificación, vale? Tédelo aquí claramente, vedes, por exemplo, aquí teño dúas preguntas, pregunta A e pregunta B, de acordo? E vedes que neste caso iríase ata unha pregunta aleatoria dentro dunha páxina de contido, de acordo? O que se faría entonces neste caso é coller unha pregunta aleatoria, colleríase ou ben esta ou ben esta, de acordo? E ata onde se seguiría buscando? Pois neste caso, como non hai un final de ramificación, iría ata o final da lección, vale? Se aquí engadísemos un final de ramificación, de acordo? Bueno, pois buscaríase unha pregunta, neste caso temos aquí engadido, buscaríase unha pregunta aleatoria entre aquí e aquí, de acordo? Entre estas dúas. Aquí poderíamos configurar o final de ramificación, de tal maneira que se saltase a seguinte pregunta, vale? A páxina seguinte, de acordo? E entonces neste caso collerías unha pregunta aleatoria entre estas dúas exactamente igual, pero buscaría entre aquí e aquí, e o final de ramificación, de acordo? E logo, bueno, queda como comentar que o fin da lección é sempre unha opción de salto que debemos configurar se vamos a exixir nas opcións de completado que vamos ver agora que haxa que alcanzar o final da lección, de acordo? Vedes que en calquera caso, desde calquera páxina, vale, se pode saltar ao final da lección, que sería pois, o remate, obviamente, o remate da lección. Quedan simplemente falar das configuracións, vale? Da configuración da lección que, bueno, ademais de poñer aquí o título, a descripción, como sempre, temos a apariencia, que nos indica se vamos a mostrar unha barra de progreso, de xeito que o alumno pode ir vendo o progreso na lección. E logo tamén se imos amosarlle ao alumno o menú de navegación, é dicir, a tabla de contidos. Obviamente, se desexamos que o alumno siga unha secuencia de aprendizaxe determinada por nós, adaptativa, onde ele non pode ir saltando, sino que dependa das respostas, pois non deberíamos amosarlle a tabla de contidos. Se a secuencia de aprendizaxe é moito máis lineal, moito similar á dun libro, si poderíamos amosalo. Logo teríamos a disponibilidade, o control de fluxo indica se vamos a permitir ao alumno volver a facer a lección, se vamos a volver a permitir revisar a lección en calquera momento, vale? Pues volver atrás para cambiar as súas respostas, de acordo? E tamén se vamos a dar intentos, vale? Se poñemos os intentos en un, pois o alumno obviamente só poderá responder a cada pregunta unha vez. Se poñemos máis intentos, pois o alumno poderá responder certo número de veces ás preguntas da lección, de acordo? Ben, logo temos a calificación, poderíamos fixar unha calificación, vale? Por exemplo, unha puntuación, a puntuación máxima, a que fose, como sempre, unha calificación para aprobar, todo eso, se se permite que o alumno poida repetir a lección, en fin, e logo pues, os axustes típicos de restriccións de acceso. Na finalización da actividade é sumamente interesante destacar que, claro, a diferencia dun libro, como aquí na lección temos cualificacións, pois as accións de completado son moito máis
interesantes que no libro. No libro só temos a posibilidade de completar a tarefa libro ou a actividade ou recurso libro se o libro foi visto ou non. Aquí, en cambio, podemos marcar que o alumno teña que recibir unha cualificación para finalizar a actividade, que teña que chegar ao final da lección para completar a actividade. É dicir, que de alguma maneira temos que ten que ir pasando por todas as páxinas, por toda a secuencia, ata chegar ao final da lección, o cal asegura que, bueno, polo menos o alumno tivo que ir páxina por páxina, e finalmente incluso podemos obrigar a que o alumno deba estar visualizando certo tempo, vale? Certo tempo a lección. Entón, como vedes, bueno, dependendo do tipo de recurso en liña que queramos mostrar ao alumno, pois temos a opción do libro, que é máis ben un recurso, e a opción da lección, que é moito máis completo, é unha actividade, vale? Pero ten sentido que plantexemos actividades e vamos a ter distintas ramificacións, que se queremos inserir preguntas. Se non queremos inserir preguntas, se queremos que digamos, a lección sexa lineal, eu empregaría un libro. Obviamente, se queremos incluir preguntas e se queremos meter ramificacións que dependan desas respostas, pois meteríamos unha lección. Ademais, como vedes, permítenos ter unhas condicións de completado moito mellor, permítenos dar cualificacións, etc. E bueno, pois isto é todo neste vídeo e vémonos no seguinte, como sempre. Ata outra.